bueno, vos que facedes aquí? Estamos todos no patio. Tiñades que estar no patio con todos, ti que estás a facer? Eu bailar reggaetón. Ai, menuda porcallada eso do reggaetón. E ti? Eu lendo un libro de Carlos Casares. Ai, sodes como a agua e o viño. Por? Amemos a rosa porque vive e o tempo porque fuxe non se para. Inda que a beira das horas nas esquiñas morran nas verdades contra o vento. E a noite seña un recendo podrecido das flores que chantamos para salvarnos. Salvarnos. Amemos o tempo que turra de non sei que nos leva. Inda que o ceo este azul e non hai nubes e non chove. Vemos o tempo que turra de non sei que nos leva. Inda que o ceo está azul. E non che está nada mal isto do reggaetón. Atopámonos nunha aldea de Nigrán chamada Vilariño. A casa que temos detrás de nós é da familia Casares Ver. Nesta casa viviu durante máis de 20 anos Carlos Casares, a súa dona Cristina Ver e os seus fillos Jocan e Cristian. Ao lado da casa onde vivo hai un colexio, o mesmo no que estudaron os meus fillos. Como era o cole de Vilariño cando tú estudiabas? O cole de Vilariño era moi parecido que agora por fora. O outro día quixeron celebrar o Día das Letras Galegas e chamáronme para que lles dese unha charla aos rapaces. Aínda que me custa moito falar a nenos tan pequeniños, non podía negarme, de maneira que alá fun, sen saber ben que dicir. É a nosa biblioteca. E como non podería ser de outro xeito, a nosa mascota é a galiña azul.
historia. Pois atender.